vasileiro eh que quería o vídeo e que o vai a levar para lá porque lle pareceu eh, tremendo. No? En el fórum tamén se proyectou este vídeo, si, sí, no? o tiñamos ali, Eu eh, um, no, intentamos levar a todos os lados porque é o vídeo promocional, no, do, do plan de dinamización, Ainda que temos máis vídeos, eh, pues vídeos de, tamén que proxectamos pois pues, tanto do pandeneda como de percebeiros en ortegal, como vídeos do modernismo de Ferrol hai máis, pero este realmente é o vídeo promocional de todo o territorio, entón o levamos a todos lados. Sí. Pilar, e además de xantar, que nos espera a corto plazo? Donde va a ser a cita máis importante que quede agora? Eh, bueno, eh, non sei sé si se máis importante, pero Eh, si sí, a que máis nos gusta, que xa xa eh o Salón Internacional do Turismo de Cataluña, no? unha feira que se traballa moi ben, máis pequena evidentemente que Fitur, dirixida ao público final, pero sabedes eh ¿Público que, final? A, aos a, a, non é para profesionais tu, exclusivamente, tu, personas para, para personas, sí, efectivamente. Y, pero hai moita xente de Cataluña que nos visita, polo tanto para nós sí que é un mercado que que nos interesa moitísimo. Claro, porque la gente cuando viene aquí, vosotros sabéis si no sé si hay alguna manera de que lo sepáis. A lo mejor estoy preguntando una tontería, pero bueno, si pues en algunos casos se os ha conocido por las ferias. Eh, eh. eh mira, eh eso cando haxa aquí un organismo gestor y cando haxa un observatorio turístico que permita eh cada certo tempo eh ter enquisas eh de, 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 de dos visitantes, etc., se saberá. De claro. momento eh nos facemos estudios, pero evidentemente non somos eh un organismo como tal, eh nin ni controlamos as oficinas de turismo, nin claro. nin ni levamos a xestión de todo isto, pero é o que se pretende que fagamos, no, no futuro. Claro, porque entonces eh é difícil para vosotros evaluar el éxito que tenéis en unha outra feira. Nós evaluamos o éxito que temos polo número de eh de que se acercan e pola eh, polas que se interesan. Entón, eso sí que o temos perfectamente controlado. Despois, evidentemente, vemos eh, pois pues, os estudios que fai, pues, por exemplo, a Cámara de Comercio, eh, que fixou unha semana santa, que fai cada certo tempo. Os estudios que fai a Asociación de Hostelería. Pois pues, todo eso o, tom, o temos en conta claro. e o calculamos. Pero, claro, non sabemos se si a xente que ven aquí ven porque nos fenece un fitur ou eh, porque non hai datos claro. no, para, para poder comentarvos no futuro, eso va a existir, ¿no? Con observatorio. Eso tiene que existir, ¿no? Tiene que existir, efectivamente. Pilar, y la gente que se acerca al stand en Fitur y la gente que se acerca al Estan en la Feria de Cataluña, es similar las cosas por las que se interesan? ou no. Eh, sempre hai puntos en común a todos. Nós ¿no? temos eh e sabemos, ¿no? cuáles son os puntos claves, ¿no? Eh, sempre decimos lo mismo, es un pouco reiterar, ¿no? Pero sabemos que Cabo ortegal é ¿eh? un punto eh que que si sí, Pantín, por exemplo, certamente Claro, eh Estaca de Bares, do Niños, o coñece moita xente, bueno, pois eh, esos son os puntos que a xente coñece, que igual non sabe que están no noso territorio e que nos potenciamos. Tamén queremos ensinarlle que hai moito máis, que temos o Castelo de Moeche, que temos eh, pois sitios fantásticos de interior, como Cerdido, como San Sadurniño, que teñen uns recursos maravillosos, naturais e culturais, e que, e que bueno, pois que temos unha gastronomía fantástica, que agora pues, vamos a potenciar moito máis se si cabe, e, e bueno, co gallo do, de, de esos reclamos que nos temos, que son os máis importantes ou máis coñecidos fora, pois que coñezan pois, Un territorio cheo de, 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 de recursos fantásticos. ¿no? Pilar, pues muchísimas gracias por acompañarnos esta tarde en Espacio Abierto. Gracias a ti. Bueno, ustedes ya saben que nosotros estaremos de nuevo aquí mañana en Espacio Abierto. Les esperamos.